máxima cordialidade un compromiso real dos cidadáns, o que nós tamén nos reivindicando e no que coincidimos, además, o día de hoxe. Hoxe a realidade o apego aos problemas dos cidadáns que compartimos e que son tamén os nosos problemas, nos levan a que todos sigamos unha línea donde nos toca, donde nos colocaron os cidadáns, pero en todo caso que nos toca esa corresponsabilidade cos problemas dos cidadáns. Falamos de moitas cousas, falamos de abandono territorial, falamos dos traballadores, tanto os que están traballando como os que queren e non poden traballar, os mozos e tamén os que non son tan mozos, que son excluídos do mercado laboral, e aqueles tamén que traballaron e que agora teñen un futuro comprometido tamén que a reducción hacia as pensións públicas. Falamos dos problemas dos cidadáns en clave de servicios sociais, de sanidade pública, de educación pública, falamos de medios públicos productivos, falamos de Galicia na creencia de que creemos nas posibilidades que ten Galicia. E falamos, lógicamente, tamén de determinadas políticas que van, creo que chocan frontalmente contra as persoas, xa non solamente contra o país, sino tamén contra as persoas, as políticas de recortes, as políticas que fan aos cidadáns de Galicia cada vez a vida máis complicada.